Imos continuar cos encontros de bibliotecas escolares ca sesión de lectura e familia. Temos aquí a Iván Pena, do CRA de Culleredo, e a Rosa Grille, do CEIP de Pazos. Entón, deixo vos con eles para que compartan as súas experiencias nesta nova convocatoria de lectura e familias. Gracias. Vale, graciñas. Bueno, antes de nada, agradecervos a todas e a todos por vir ao noso itinerario que vamos a compartir aquí con Rosa tamén. Bueno, tamén agradecer a asesoría, sobre todo por contar cunha experiencia dun CRA, que creo que en parte somos os máis descoñecidos do campo educativo, e, bueno, queremos que así estar presentes tamén nun campo como este, pois nos pode dar un poquinho máis de coñecemento e de prestixio para toda a comunidade educativa. Vale. Eu son Iván, son o responsable da biblioteca do CRA, levo 9 anos de responsable e levamos 7 anos en plan B, vale? E tamén estamos no principio. Bueno, mentras Iván pon a presentación, Sí, tamén gracias aos técnicos porque nos puxeron aí un ordenador para que Iván poida facelo. Sí, totalmente agradecido, porque senón, por lo menos a miña docencia non podería ser posible. O que vos comentaba, estou nun CRA, son o mestre de apoio educación infantil, fago un obradoiro de gamificación e de xogos de mesa ao longo da semana, vale? Levo 9 anos de responsable de biblioteca, levamos 7 en plan B, levamos 4 en creativa, e, bueno, o que vos vamos a comentar é, pois, dende a nosa entrada no programa Lecturas e Familias recentemente convocado, vale? Para iso, vos vou a explicar así un pouquiño como é o noso centro, como as peculiaridades da nosa biblioteca, porque non é común ás vosas seguramente, como a participación das familias ás veces se ve un pouco máis limitada por iso de estar en sitios separados, e despois vos vou a explicar dúas experiencias pasadas, como é o préstamo de adultos, Escola Nais e Pais, que siguen vixentes, pero que empezaron fai tempo, e agora, debido ao programa Lecturas e Familias, vos quero comentar tamén o que estamos a facer, vale? E, por último, pois, quería deixar así como unha venta aberta para que nos suxerades cousas e nos aportedes cousas, vale? O meu centro é un centro rural agrupado, temos 4 escolas, 5 unidades, vale? Como vedes no mapa, estamos moi pegadiños á zona da Coruña, de unhas a outras hai unha distancia sobre entre 5 e 10 kilómetros. Esta peculiaridade é a que vai a perxudicar e a favorecer ao mesmo tempo os recursos, porque unha cousa é ter un espazo único e outra cousa é ter que compartilos con outros centros, vale? Só temos educación infantil, son aulas internivel, temos mesturados 3, 4 e 5 aniños, bueno, tamén temos a sorte que pola nosa metodoloxía nos ven alumnado de outros concellos limítrofes, vale? Que é un potencial bastante importante porque en Culleredo somos 6 centros, 5 CEIPs e o CRA de Culleredo, polo tanto, alumnado hai, pero claro, é bastante complicado subsistir pois nunha situación deste calibre. Temos ese horario, unha cousa tamén que nos beneficia é que somos 10 mestres e mestras con destino definitivo, polo tanto, a implicación á hora de levar a cabo as cousas é fundamental, porque, bueno, nos formamos todos nun PFPP de centro, sempre temos asociado unha liña de biblioteca escolar, polo tanto, o noso PDI, o noso proxecto documental integrado, sempre vai a estar favorecido por esa implicación dentro da formación. E dende fai 2 anos tamén formamos na rede Plan B Erasmus+, na rede Erasmus+, perdón, entón iso tamén nos vai a favorecer para ter unha visión máis ampla das bibliotecas que queremos conseguir. Entón, bueno, queremos que tamén é algo positivo. Vos quería comentar así un pouquiño para que entendades que o noso concepto de biblioteca é un concepto bastante complicado, vale? Porque sí que temos un espacio único, que é o que solemos ter todos nos centros, pero
nos ese espazo único se nos quedou un pouco perdido, porque a hora de compensar, a hora de favorecer a igualdade, era un problema, porque se estamos en zonas separados, de que vale que teñamos unha biblioteca central se outro alumnado non se pode beneficiar dela? Entón, cambiamos o concepto e favorecimos as bibliotecas de aula, vale? Entón, o que facemos é levar absolutamente todos os materiais e ir dinamizándoos polas diferentes escolas, vale? Nos, agora, a día de hoxe, a esa biblioteca escolar lle chamamos o banco de recursos, é un banco de recursos única exclusivamente, e onde está a nosa metodoloxía impartida son nesas bibliotecas de aula, vale? Vos conto isto porque, claro, necesita unha planificación, unha organización moi potente para que todos os recursos cheguen a todas as aulas, vale? Por iso matizo moitísimo da organización. Temos todo en Drive, as diferentes persoas do meu centro van solicitando, o vamos vendo en diferentes tabuas, e os que itineramos polas diferentes escolas os levamos, recollemos. É unha biblioteca ambulante, por así dicilo, vale? E para que entendades un poquinho a nosa metodoloxía, pois traballamos con proxectos documentais integrados, vale, e os levamos a cabo sobre todo a través de tarefas de aprendizaxe integradas. Entón, nun primeiro trimestre sempre falamos así sobre cousas máis conceptuais do proxecto, cun centro de interese moi próximo ao noso alumnado que é só de educación infantil. No segundo trimestre xa nos metemos máis de cheo no proxecto e no terceiro trimestre encamiñamos as nosas tarefas cara a un produto final, vale? Un exemplo deles, por exemplo, no 2018-2019, co peche do MAC na Coruña, decidimos reivindicar a importancia da arte contemporánea elaborándonos un propio museo arte contemporánea no CRA. Entón, pois, iso queda aí patente. E despois, ao mesmo tempo, as diferentes titorías pois van establecendo proxectos de aula prácticamente marcados dentro do proxecto documental integrado, vale? Para reforzalo moitísimo máis. Vale, entón, a importancia das familias. Creo que esta imaxe é superimportante. Esa imaxe de puzzle, vale? Nos seríamos unha peza, o centro educativo, e as familias teñen que estar sempre con nós. O sea, esa imaxe é potente nese sentido. Pero, ademais, faltarían outras pezas. Faltaría, por exemplo, a asesoría, faltaría tamén falar da administración, falar da inspección. Temos bastantes inconvintes. Nos, por exemplo, este ano, eu non teño dedicación horaria para facer todo isto na biblioteca. Creo que dende a asesoría, dende a administración, teríamos que establecer un ROC ou un documento importante no que tanto coordinadoras como coordinadores, e máis estamos en plan B, teñamos unha dedicación fixa e exclusiva para poder dinamizala, porque si todas as cousas que queremos facer non as podemos facer por non ter liberación horaria, pois é un atranco superimportante. Bueno, que saibades que eu todo isto e todo o que fai o meu equipo non temos 0 horas de liberación horaria a semana, vale? Bueno, xa sei que esa realidade tamén vos está pasando a moitos de vos, e, bueno, os que temos vocación, pois o vamos a facer igual, pero se o temos recoñecido en horario, pois nos gustará moito máis, vale? Entón, nós dende principio, cando ven algunha familia nova está interesada no noso centro, xa nas portas abertas xa lle falamos de como é a biblioteca, vale? A biblioteca non é un espazo, a biblioteca é todo o espazo. A biblioteca é unha metodoloxía que se mete por todos os recantos do noso centro, vale? Entón, xa nas portas abertas xa lles decimos que van a ser moi importantes e que van a estar moi presentes no noso centro. Cando empeza setembro, yo volvemos a recordar. E despois, como somos un centro pequeniño, somos 4 centros pequeniños, nas entradas e saídas, temos moitas redes sociais que creo que tamén nos favorecen de cara a esa comunicación, avalar, enderezo electrónico. Despois, a Comisión de Biblioteca é un eixo tamén bastante importante na que as familias nos aportan e nos usiren cousas que temos sempre en conta.
E despois, as familias tamén son unha parte documental super importante. Nós non temos alumnado lectoescritor e sin as familias pois non poderíamos acadar moito dos contidos que traballamos en aula, vale? Como os proxectos de aula, as tarefas que vos comentei antes, a gamificación que levou a cabo. Entón, as familias son peza importante para levar a cabo todas esas aprendizaxes. Despois, ademais, temos as mochilas viaxeiras. As familias tamén son moi activas no noso produto final, no noso centro, van e participan dese museo ou dese documental que gravemos ou desa romería que levemos a cabo. E agora me vou a parar máis polo miúdo en esas tres cousiñas que aparecen aí, que o préstamo de adultos, a Escola de Nais e Pais e Lecturas e Familias, vale? Entón, temos fai tempo, debido á dotación de Plan B, sin ela sería imposible, que empezamos a mercar algúns libros que eran próximos ao noso alumnado, pero que era de contido de familia, non? Entón, intentamos invertir eses cartiños, esas cousas, para que as familias leran cousas que ao final nos iba a beneficiar a nos como mestres, vale? Entón, lles ofrecimos un catálogo de fondos diversos, de neurociencia, fondos de lóxica, de emocións, de valores. Lles ofrecimos así esta serie de títulos e lles facíamos así como unha pequena explicación de todos eles, vale? E despois os elexían a través de un Google formulario, que traballamos moitísimo con Google Formulario no noso centro, entón eles pinchaban e solicitaban, nos dicían de que escola eran, quenes eran e que libros estaban interesados. Cando nos chegan a nos esas peticións, as temos que ordenar, porque, claro, moita xente solicita o mesmo libro, entón temos que ir colocando ao longo do ano e nunha táboa os vamos entregando, vale, ás familias. Fixemos estas pequenas bolsiñas de tea, entón, pois, cun marcapáxinas, desmarcamos cando os levan, cando os teñen que devolver, nos os entregamos ás diferentes titoras, nese coche ambulante que temos no noso centro, e saen das aulas, e as titoras o entregan ás familias, e despois as familias volven a entregar as titoras, esos libros volven a nós, e os volvemos outra vez a repartir. É todo o tempo unha cadea en movimento, vale? Isto sería o préstamo de adultos. Despois, iniciamos a Escola de Nais e Pais, vale? O inicio tiña un motivo superimportante, que vou a falar despois del, pero, bueno, sí que nos dábamos conta que, dende que entramos en Biblioteca Creativa, manexamos moitísimos recursos, o alumnado falaba deses recursos na casa, e as familias non tiñan nin idea, porque manexábamos apps, diferentes tipos de robots, algún material manipulable. Entón, as familias tiñen un descoñecemento tan grande que nos solicitaron se, por favor, lles podíamos dar esa docencia, vale? Entón, tivo un inicio, plantexamos un proxecto, escollimos que obradoiros lle podíamos impartir ás familias e como os podíamos facer, como íbamos a comunicar esa información ás familias ou como íbamos a leválos a cabo, como os íbamos a poñer en práctica e, por último, como os íamos a avaliar. En principio, as avaliacións nos suelen dar un pouco de medo porque ás veces os resultados que sacamos desas non nos gustan, eso é certo. Pero, bueno, nós sempre matizamos que se as aportacións son constructivas é mellor para todos. Entón, non hai que ter medo a avaliar e sempre ten que ser o punto de partida dun novo inicio que está todo o tempo en movimento. O que vos comentaba, por que tivemos que facer así? Por esa dotación que tiñamos. As familias nos dicían que pois, moitas cousas que utilizamos na aula lles falaban os nenos e as nenas e non sabían. Entón, decidimos establecer ese lugar de intercambio, pero non só nós, os docentes ás familias. Tamén queríamos que as familias nos aportaran a nós, porque entre as nosas familias temos moitísimas profesións que a nivel educativo a nós nos poden beneficiar, dependendo do proxecto que estemos traballando ou a nivel persoal, vale? Entón, a principio de curso, nós, para coñecer a súa competencia TIC, lles mandamos unha pequena enquisa na que lles preguntamos, por exemplo, pois se teñen conexión a internet, se sabe manexar con internet, porque claro, moitas veces lles dicimos vamos a facer un Webex ou nos mandas isto por correo, pero mellor non sabe manexalo, vale? Entón, lles pedimos como están de competencia niso e aproveito para meter esta pregunta da biblioteca. Sodes especialistas en algo? Vos gustaría compartir os vosos coñecementos en grupo, en comunidade? Entón, aí, eso todo vamos recibindo e nos o clasificamos, vale? A
a posteriori. E aí é cando chega o momento de elaborar o proxecto. Nos reunimos en claustro e eu sempre lle favorezo a todos os profesores e profesoras que queran participar nisto. Lóxicamente, levar a cabo unha docencia pois ten inseguridades, pois a todos non nos gusta falar en público, vale, o podemos entender. Entón, establecemos un aforo, limitamos o aforo ás familias, establecemos un horario onde o vamos a realizar e tamén como vamos a presentar os contidos. E aquí, cando, pois, diferentes, por exemplo, hoxe, que eu estou recibindo moita información de todas e todos vos e tamén de persoas expertas que están facendo docencias, pois eso, todas esas aprendizaxes despois a podo compartir cos meus compañeros e compañeras e coas familias, vale? Entón, é cando empezamos a facer unha sondaxe, preguntamos a xente que quere facer sobre iso, que quere apartar, pero tamén sobre afeccións. Non é necesario que seamos catedráticos nunha cousa. A mí, por exemplo, me encantan os xogos de mesa, son fanático dende neno, eu fago obradoiros de xogos de taboleiro. Entón, coas familias tamén, co alumnado tamén, e, bueno, é unha cousa que me gusta, pero se alguén lle encanta coser, por que non pode facer un obradoiro para familias ou para outros compañeros de costura? Pois o que buscamos é un pouco iso, coñecer eses talentos que poden ser compartidos en comunidade, vale? Despois, o que facemos é comunicar os que xa temos decididos, os días, as datas, entón o presentamos deste xeito. O presentamos a través de outra vez de Geniali e lles dicimos, bueno, pois, bueno, isto sería, bueno, que sería, pero aquí lles presentamos como funciona. Entón, aquí lles dicimos as docencias que escollimos para ese curso e despois eles teñen que presentarse. Con toda esa documentación das persoas que xa están interesadas en participar, outra vez volvemos a Drive, volvemos a tabla, organizamos cantas persoas poden acudir a este obradoiro, cantas persoas quedan vacantes e despois dende Avalar Móvil, eu como coordinador escribo as familias e lles digo, acordádevos, hoxe temos o terceiro obradoiro, tedes que vir, non vos olvidedes, moitas gracias, vale? Entón, os vamos avisando así pouco a pouco. Vos trouxen así, por encima, un resumo de propostas. Levamos 3 anos, vale? O primeiro obradoiro que facemos coas familias sempre é sobre a biblioteca e sobre TIC. Porque, bueno, por estas cousinas que vos dicía, hai xente que non sabe manexar con ferramentas TIC, entón as familias que non sepan, o primeiro obradoiro suele estar orientado para iso. Bueno, tamén sobre biblioteca, vale? Pois como funciona a nosa biblioteca, que características ten. Despois, os obradoiros tamén están encaminados sobre recursos TIC, sobre todo, porque, bueno, é unha cousa que está en continuo movimento, e despois tamén os solemos vincular ao noso PDI. Este ano estamos traballando o medio ambiente, por iso os 3 últimos aparecen pechados, porque foi cando nos fomos todos para casa, coa pandemia. Por exemplo, unha mestra que era moi así, moi creativa, pois decidiu facer un obradoiro de sabón natural, pois perfecto. Ahora sí que xa nos estamos dando conta, bueno, este curso, estes obradoiros deste curso foi totalmente telemático, inconvinte absoluto, gravarnos entre nós foi bastante complicado, pero bueno, os fixemos posibles, xa vedes, obradoiro TIC, coñecemento das novas tecnoloxías, un pouquiño, dramatización, música en familia, espazos fedellos, e este ano, por primeira vez, participan as familias como docentes, vale? Temos 4-4. Estamos repartidos, por exemplo, o primeiro sempre o damos o equipo da Biblio, que é sobre a biblioteca e recursos TIC. Despois, unhas familias nos falaron de nutrición saludable, que veñen as outras familias e reciben esa formación, é superguai. Cociñamos alí, o pasamos genial. Eu sempre fago de xogos, a verdade é que é un obradoiro bastante solicitado porque é unha ferramenta educativa moi potente. Con boa letra, pois temos unhas familias que son profes, entón decidiron facer un obradoiro dende o punto de vista das familias, como hai que ensinar lectoescritura, pero de punto de vista de mestre, non de punto de vista de que en infantil xa teñen que aprender correndo a traballar coa lectoescritura. É unha aproximación, vale? Despois sobre diversidade, e agora vamos a facer de teatro, despois de xogos e agarimos, e biblioteca creativa, que é o que ainda non impartimos, vale? Estos son os obradoiros deste curso.
Vale, cando os poñemos en marcha, traballamos, como xa vos dixe, moitísimo coa ferramenta Geniali, entón, pois, xuntamos as familias, intentamos facer unha dinámica de distensión, despois lle damos o contido e temos sempre un espacio para a reflexión. É superimportante, vale? Que despois de todo, pois, deixar ese espacio para que falemos e opinemos, vale? Entón, só vos vou a pasar así un pouquinho, despois sabedes a ter a presentación, pois lles explicamos o noso centro, pois no que estamos metido, como facemos a formación de usuarios, os contidos, por exemplo, de apps, lles ensinamos por diferentes categorías de lógica, de arte, e traballamos con eles, temos iPads para todos e vamos traballando. Nesta de xogos de taboleiro que impartín eu, pois, por exemplo, lles explico a importancia dos xogos de taboleiro, a importancia da aprendizaxe basada en xogos e despois, pois, lles explico pouco a pouco algúns tipos de xogos importantes para ter en casa e xogar en familia. E despois de espazos fedello, pois tamén lles explicamos que un espazo fedello, a importancia de manipular e crear, a importancia do efímero, de vos materiais para traballar en casa e na aula. Entón, bueno, isto é un pouquiño o que lles vamos explicando. Aí vedes na primeira imaxe, cando tínhamos que facer de xeito telemático, estou gravando a miña compañera facendo un obradoiro de cociña, algo complicado. Despois xa vedes tamén aí as familias como están interactuando, unha búsqueda dun tesouro, obradoiro de nutrición que nos impartiu a familia, e, bueno, vedes algúns recursos que utilizamos nos obradoiros. A parte da avaliación, mandamos un Google Formularios, como vos comentaba, e xa vedes as valoracións. Intentamos sempre poñer 4 ítems, porque se poñemos 5, corremos o risco de que poñan o 3 e quede no medio, non sabemos se vai para arriba ou vai para baixo, vale? Entón, pois mirade, 3, pois está aí bastante, pero 4 están supercontentos e, polo tanto, merece a pena facer este esforzo para facer estes obradoiros? Pois a resposta a vemos aí. Hai unha cousa importante, certificacións. Por facer este tipo de obradoiros, se estades en comunicación co CFR, acredítanvos esa hora como hora impartida, non como hora retribuída, pero sí que a nós, a todos os mestres que facemos isto e as familias que estén interesadas, o CFR lles certifica a súa hora de docencia, non retribuída, pero sí a nivel, por exemplo, temos familias que van ir ás oposicións, pois les interesa, a nós, se alguén se quere concursar, que non nos o centro, esperemos que ninguén quera concursar, pero, bueno, de ser o caso, pois estás invertindo tempo, esforzo, e cho certifica o CFR, vale? Que os saibades. E agora estamos neste punto da convocatoria, vale? Nos presentamos a convocatoria con moita ilusión, moitas das tarefas xa estábamos levando a cabo, pero sí que, pois, queríamos facer outro tipo de cousas. Unha delas era un club de lectura. Nos nunca se nos ocurriu mercar 12 libros iguais, é unha cousa que no noso centro non entra na cabeza, pero así podemos comprar 12 libros do mesmo autor, ou autora neste caso, que é Caterín. Nos, cando facemos calqueira cousa no CRA, e ahora con Canva, que temos aberto, a parte de Edu, sempre facemos algún logo. Este é o noso logo e o arrastramos. Ese logo arrastramos para todo, vale? Entón, ese logo que fixemos, lectura de familias, despois tamén o poñemos, pois, o club de lectura, vale? As familias lle presentamos así a proposta, vale? Lles dixemos, xa temos 2 propostas novas. Entón, temos, por unha banda, temos o club de lectura e os obradoiros en familia. O club de lectura, lles ofrecimos ler Educar en el asombro, que, bueno, queremos que un libro, o que vos dicía antes, se as familias len cousas que tamén nos interesan a nós, porque encaixamos nesa metodoloxía, en eses obxectivos, o beneficiado vai a ser o centro, o alumnado, o centro, os profesores. Entón, este club de lectura o vamos a facer entre mestres e as familias que estén interesadas. Entón, tiñan que clicar aí e se apuntaban para formar parte do clube, vale? Despois, a outra proposta que tiñamos era que unha cousa que nos demandaba moito as familias, porque os obradoiros da Escola de Nais e Pais non poden vir os nenos e as nenas, vale? Só poden vir papi, mami, avós, aboas, quen queira, pero non poden vir os nenos. Solo somos familias, o sea, adultos e mestres, adultos, vamos. Gracias a esta convocatoria podemos xuntar, podemos traer a xente relevante da nosa contorna. Por exemplo, a Juan Rodríguez de Caramuxo Teatro, vamos a traer a Gema Ulloa a semana que ven, de Teatros del Andamio, e tamén vamos a traer a María Torres de Elefante Elegante. Xa podemos contar con esa xente especializada, nos lle poñemos moitísima vontade e moita ilusión,
pero estas persoas se dedican a iso e o beneficiado pois vai a ser pois todos, efectivamente, porque os profes tamén participamos. Entón, o mesmo, con esta proposta, as familias tiñan que inscribirse, no noso centro non temos un espacio para facer este tipo de cousas, o temos que solicitar ao Concello, entón, dependemos do espacio que nos deixou o Concello, xa tiñemos o espacio, unhas condicións hixénicas que xa sabedes, de mascarilla e todo, e se apuntaban. Bueno, pois, a verdade é que tivemos moita sorpresa porque o cubrimos completamente, temos completamente o cupo. Aquí, vos podo ensinar o do Clube de Lectura, que o publiquei onte, porque ainda onte entregamos os libros, o decoramos desta forma que, bueno, que é unha cousa que para nós non nos leva nada e ás familias les parece unha cousa bastante original. Os metimos dentro dun paquete como se fora un regalo e o regalo vai a ser a lectura que vamos a sacar todos dele. Entón, esta por unha banda e despois vos vou a ensinar, porque hasta todo agora participamos nun obradoiro que foi con Juan Rodríguez e vos vou a ensinar o vídeo para que vexades, son 3 minutos nada máis e o vamos a poder ver, o que fixemos. Ay, pena, penita, pena, pena, un día se encomiende. Ay, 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 Aquí hay una huella. ¿Qué puede ser, Carmela? ¿De cerdito? No. Tenemos lo que buscas. Baila con las manos para arriba.
Sí, pero seguidme, por favor, seguidme. Muy bien. Y para arriba. Así. Mirade, vedes ali no ceo? Sí, parece un avión, pero en realidade é unha estrela. Bueno, aí deixo iso. Cada vez que vexo este vídeo non podo evitar, o sea, sempre teño que rirme porque descubrín que non me para esa risa que son eu grabando, que é un erro brutal, pero bueno, o deixei así porque queda gracioso, pero bueno, é un erro. Nada, esas son as propostas. Ahora nos quedarán vai a vir ahora Gema e María Torres. Se queredes capturar ese código QR, me queredes aportar, suxerir algunha cousiña, vos vai a ir a un Padlet e aí podedes comunicarvos comigo e tamén se queredes, pois tamén o yo podo transmitir a Rosa. E nada, darvos as gracias a todos e a todas. Antes de nada, quería decir o código QR. Quería decir, nada, dúas cousas rápidas. Unha delas, quería aproveitar onde estou agora mesmo neste sitio para recordar a Pedro Brandariz, que é un contacontos superimportante da nosa contorna que faleceu recentemente. Bueno, nada, tamén agradecer aos técnicos por a súa dedicación. Pecho. Wow. Listo. Ai, vale, bueno, pois despois, se queredes, nos podedes facer preguntas, entón, porque non sei por que non vai, debería ir, o sinto. E agora que conto eu? Bueno, nada, volvo a decir o mesmo, non? Grazas á asesoría por o convite. E agora tócame a min contar a nosa experiencia. Eu son coordinadora Plan B dende hai 3 anos soamente. Antes de min, levamos 15 anos en Plan B, e antes de min houve unha persoa increíble que traballou, foi a creadora desta gran biblioteca que temos no noso cole, que é un cole pequeniño, pero ten unha biblioteca moi activa. Ela é Rosana Rodiles e non podo máis que agradecerlle toda a súa labor que fixo todos os anos previos a coller eu a coordinación. Bueno, pois nós somos un centro pequeniño, somos 4 unidades este ano cun desdoble de infantil, ou seja, 5 unidades, todos os cursos xuntos, primeiro, segundo, terceiro, cuarto, quinto, sexto, e infantil todo xunto, este ano desdoblado, pero decidimos que en vez de desdoblar o grupo, o sea, partir o grupo que íamos facer ia ser un grupo grande con 2 persoas educadoras. Entón, bueno, pues compartimos tempos e espazos, todos os nenos e as 2 profes que estamos ali. O noso centro é un alumnado do rural, no que a Mirande parte ten un acceso moi limitado aos recursos en canto a conectividade por distancia tamén, aínda que somos de Ferrol, é un centro, unha cidade que ten recursos culturais ao alcance de todos. O feito de ser poboación moi dispersa do rural dificulta o acceso aos recursos. Se ben é certo que nos últimos anos, sobre 6 anos ou así, está mudando o perfil de familias que se está chegando a nosa escola. Son familias que non pertencen a zona educativa nosa e que traen os nenos en coches particulares, claro. Isto é polo proxecto de biblioteca fundamentalmente que temos e polo noso enfoque pedagóxico, que xira en torno á inclusión e a aprendizaxe baseada na actividade dende un enfoque cooperativo. Nos, eso que vos contaba, somos Plan B2, entramos en bibliotecas creativas no 19-20, que é o ano que eu collo a coordinación de Plan B,
ademais, este curso, pois, lectura e familias. En canto a alfabetización informacional dos nenos, en canto a formación de usuarios, en canto a dinamización lectora, os nosos nenos si estaban moi cubertos, pero faltábamos un pé máis para o banco, que era as familias. Non conseguíamos atraer as familias ao centro pola dificultade xeográfica que ten a poboación tan dispersa, que precisas coche para chegarte, que non hai nin sequera beirarrúas próximas ao noso centro. Non é posible vir andando, ou seja, dependes do transporte. Entón, bueno, pues faltábanos as familias. Sí que, dende que foi mudando este perfil, algunha vez que lanzamos a cana, sí que recollimos, non, de que houve participación, pero nós queríamos integrar de verdade as familias dentro do proxecto lector noso e non éramos capaces. Pois, co lector de familias, creo que o estamos conseguindo. Pois eso, a nosa Biblio apoia o currículo con fondos documentais, proporciona recursos e oportunidades para o desenvolvemento da competencia lectora. En canto a alfabetización informacional, faz un traballo moi grande con o alumnado, integra esa tecnoloxía, ou seja, todo o que facemos nós dentro do cole, esa parte sí que a tiñamos coberta. Pero que buscábamos? Buscábamos eso das familias, non? Que as familias interviran no noso proxecto lector, que ese proxecto lector modificase as nosas prácticas educativas para outra vez volver ao proxecto lector e outra vez as familias. O sea, ese símbolo do infinito, ti falabas dun puzzle, eu falo dun infinito cíclico que enganche aí, non? Ese feedback constante. Vale. Sí que unha das cousas que nos notamos en canto ás familias é que ao mellor, por descoñecemento, falábalo ti tamén, de cousas que nos facemos no cole, eles descoñecen, porque non están nas súas dinámicas familiares de vida, descoñecen as apps, os fondos, novidades lectoras, xogos, materiais diversos, descoñecen, non? Entón, o que queremos é ofrecerlles a estas familias eses recursos cos que achegarse para axudar no proceso educativo dos seus fillos. Bueno, pois nos plantexamos estes obxectivos, que o principal era abrir a nosa biblioteca e convertir o sea, a nosa tema era convertirnos nunha biblioteca de proximidade, xa que nos, dentro do rural, non teñen eses recursos, pois fornecerllos nós. Entón, abrir a biblioteca ao noso entorno e que sexa unha biblioteca de proximidade. Crear esa canle entre familia e escola, de xeito recíproco, fomentar o uso de galego, porque, bueno, os que sodes de Ferrolterra saberedes que Ferrolterra é unha comunidade español falante aí a tope. E, entón, bueno, fomentar o uso do galego na comunidade escolar, tanto na lectura como na fala, compensando as diferencias sociais persoais, atendendo a diversidade, bueno, estas cousas que sabemos todos. Darlles estrategias para o uso adecuado da tecnoloxía como fonte de información. Vale, entón, nos que nos plantexamos? Plantexámonos facer estas sesións para o formato similar, para os peques, que son os de infantil, os rebuldeiros son os de primeiro e segundo, os medianos son os de terceiro e cuarto, os maiores, pois os de quinto e sexto. Entón, fixemos así, 3 sesións de lecturas compartidas baseadas en provocacións para os peques e os rebuldeiros, con temáticas diversas, xa non en provocacións, para medianos e maiores. 2 obradoiros de Alfinami coas familias para os peques e rebul, e 3 para os maiores. Logo 3 sesións con expertos, a proposta de elaboración coas familias é ese produto final audiovisual, xa que non poden vir á escola a contar, polo tema do COVID, polo tema de os grupos de convivencia estable e tal, e para que quedase constancia de eso, pois pretendemos, que isto é o que estamos agora para comezalo no mes de abril, gravar con eles as familias contando o que farían no mellor na biblioteca, pois facelo cos seus fillos e en formato lectura e familias. Vale.
Entón, establecemos este calendario, no mes de febreiro, marzo, abril, ata aquí chegamos, maio xa veremos, no, maio temos que pechar, entón, temos aí en febreiro, temos un de animación a lectura de peques e outro de Rebul, que os peques son azul, os Rebul son en vermello, e outros de Alfingami. Para os maiores e medianos temos un de igualmente, non, de Alfingami e de lecturas compartidas, pero as sesións son máis curtas porque o volumen de nenos é menor e entón pois xestionamos nunha hora e porque tampouco somos capaces de desdoblarnos máis, somos os que somos. Somos 5 unidades, agora mesmo somos 10 profes e 2 itinerantes, o sea, tampouco é moita máis xente para levar a cabo este proxecto, non? Bueno, en marzo o formato foi similar, pero non hai Alfingami para os peques. Tivemos que anular esta sesión de animación a lectura, esa de aí, tivemos que anular por enfermidade, así que quedo aí. A semana que ven Paula Carballeira, vai facer unha sesión cos medianos e maiores e logo cos peques, Rebul. Logo, en abril, temos a Vero Rilo e Sonsoles Penadique, que ven a facernos un obradoiro, pero que este xa é aberto para todos, que imos facer en exterior, chamamos o Bosque dos Troncos, que é unha aula exterior que ten, en vez de asentos, ten os tocóns das árbores, non, para sentarse. Entón, no Bosque dos Troncos imos facer esta sesión. Logo, en abril, despois da Semana Santa, ven Damián Alonso e Charopita. Maio, pois, queda o fin de festa. E agora vos contamos. Estas son as nosas propostas, estas as facemos nós, as profes. Fixemos este obradoiro de lecturas compartidas, en torno, escollemos unha temática, é o mesmo para peques e Rebul. Fixemos sobre luces e sombras, non? Para explicar, transmitirlles aos pais que as lecturas poden sobrepasar o que é o marco dun libro, que poden ir moito máis alá, e como, non? Entón, explicamos un montón de posibilidades e recursos que poden facer cando len os contos cos seus fillos, que non só as lecturas acaban coa última páxina do libro, pechamos o libro, acabou ali, non. O conto pode seguir e traspasar a lectura, non? Entón, fixemos isto, fixemos unha actividade principal motivadora que foi un teatro de sombras e logo, pois, unha chea de propostas. Elaboramos un tríptico informativo que recolle, bueno, pois, un pouco o fundamento da sesión e por dentro, pois, veñen os libros cos que empregamos nesa sesión. Vale, e esta foi, non? Fixemos o contacontos do Gato Lambón e logo tiñamos como pequenas estacións nas que había un material, un conto e un material con unha pequena actividade que facer. Pois aí tivemos co libro negro das cores, fixemos unha actividade de pintado con xiz sobre cartolina, coa linterna máxica fixemos esta actividade de busca das personaxes do conto que saían, e logo, non sei se coñeces ese libro de 10 buques a planetario, é unha pasada. En unha das páxinas ten un planetario, colocas unha linterna e proxecta un planisferio celeste, con unhas lanternas con personaxes ou con planetas ou tal, foron contando historias naquel ceo nocturno, deitados no chan, en colchonetas. Logo tivemos este libro de As Estrelas, que ademais de proxectar as constelacións no teito, xogaron a compoñer eles as mesmas constelacións. Estes libros de Universo e a Lúa, que son para ler as agochadas, non, as curas, que material fluorescente, logo todo este tema de teatro de sombras do Eccentric Cinema e estes libros de Herbétule, que a verdade son moitas posibilidades. Nesa ligazón que temos aí, onde están esas flechas, aí, bueno, podes poñelo se queres, para que vexades, pero é sempre o mesmo formato. Como foi a sesión, non? Entón, se podes baixar,
pois vedes as propostas que hai da sesión, pois como foron as fotos, bueno, vedes as fotos, non? E aí tedes, pois como foi todo. Vale, están enlazadas as dúas sesións, tanto a dos rebuldeiros como a dos... Listo. Gracias. Nada, vos poño nesta presentación que logo la suben aí a aula virtual algunha foto para que teñades aí un pouco de visión. A verdade é que esta actividade de lectura de familias tennos totalmente desmantelada a biblioteca porque, claro, vamos por semanas. Aquí todas as semanas hai unha actividade diferente implica mover todo o mobiliario ten rodas, todo vai para fora, todo sai, o lixeiro podémoslo transportar, entón, bueno, digamos que sempre está patas arriba, pero é porque está viva, non, a biblioteca, vale. Este foi outro obradoiro que fixemos de Alfin-Ami a través da robótica coas familias para ensinarlles este dos peques, logo tiveron outro cos maiores tamén de robótica, de linguaxe de programación. Nada, o mesmo, pois estes son os libros que empregamos, os robots que empregamos, e, bueno, pois un pouco para ensinarlles as familias todas as posibilidades que hai en canto a robots, non? O percorrido que teñen ao longo da escolaridade dos nenos, en plan, bueno, pois uns son máis axetados para infantil, outros podense empregar en infantil, pero teñen percorrido tamén en primaria, e, bueno, pois estivemos vendo todas as posibilidades que poden dar estes robots en torno ás lecturas. Vale, e aí os tedes en acción, non? Pois... xa vedes que non só as familias veñen xogar, que tamén len, aproveitan estes momentos para ler. Decían as familias, que bonito todo isto, xa veredes cando cheguen os de terceiro e cuarto, que pensades que será igual de fácil motivalos. Pois, bueno, pois sí que eu creo que estamos conseguindo porque está funcionando moi ben. Fixemos unha sesión para terceiro, cuarto, quinto e sexto de lendas galegas e seres mitolóxicos, non? Bueno, pois aí fomos, escollemos esta colección de libros de Cabalo Boligán, non sei se fostes algún de vos a xornada de bibliotecas creativas que agasallastes esta baralla de cartas de Brazolinda, que canto a tiven na man, tirei unha foto e dixen, isto para lectura de familias. Nada, aí empregámola, logo traballamos tamén algunha lenda de algunha personaxe do libro de Contrahistorias de Galicia, que unha a ilustradora, Rita Gutiérrez, foi o premio álbum ilustrado Follas Novas, non? Do ano pasado, é filla dunha profe do cole, bueno, pois tiñamos que ter aí, claro. Empregámolo, e o libro de Antonio García Teixeiro, lendo lendas, digo versos, que está genial. Aí os tedes, ambientamos a biblioteca tamén nas meigas, aí temos a nosa dire, esa é Rosana, que foi anterior coordinadora Plan B. Montamos unha chimenea na nosa biblio de cartón pedra, así a semiescuras, vestida de meiga, estivo contando lendas aos nenos, e logo pois fixemos obradoiros coas familias nas que xogaron ao xogo do Gatipedro, e logo fixeron isto de aquí abaixo é un libro escuro de os seres mitolóxicos no que escribían sobre papel negro con rotuladores fluorescentes para verlo con luz negra. Logo levaron ese libriño que era cos seres mitolóxicos que están ilustrados por nós, bueno, por nós non, por Rosana, que é fantástica. E logo fixeron un obradoiro de lendas no que os pais líanlle as lendas aos fillos e os fillos debuxaban sobre lenzos, non? As lendas que estaban escoitando dos seus pais, non? Dos seres mitolóxicos e todo isto. Bueno, esta é unha sesión que fixemos de obradoiro Alfin-Ami, coincidiu no Entroido, entón aproveitamos e disfrazámonos de piratas, empregando esta tecnoloxía, pois tiñan que resolver pois unha
era unha caza do tesouro no que tiñan que abrir e conseguir as combinacións para descubrir todas as pistas que daban coa combinación dun candeado que abría o cofre con un tesouro, non? Entón aí tivemos aos papás, bueno, como vera entroido, pois dixemos, vide con un pouco disfrazados de piratas, o pirata Dalí e o profe Pablo, que estaba aí super motivado de pirata, e nada, os papás decían, é que isto é moi difícil, pero realmente isto fan os nenos, quedaron así como un pouco sorprendidos. A verdade é que funcionou moi ben, enganchou, os pais moi sorprendidos de todas as cousas que estamos facendo no cole, de como os nenos manexaban a tecnoloxía mellor que a eles, non? Este foi outro obradoiro de lecturas compartidas que o fixemos en torno á arte e os libros pop-up para peques e rebuldeiros tamén. E, claro, os grupos de peques e rebul son bastante numerosos, son sobre 16 familias, entón precisábamos moitas propostas porque co temas restriccións do COVID pois tampouco podes ter a un montón de xente xunta. Entón decidimos escoller 8 artistas, 8 propostas plásticas diferentes, que foi casi un maratón. Tiñamos programada hora e media, foron 2 horas e media, pero bueno, prestou. En torno a estes artistas, ligando sempre unha lectura a cada unha das propostas, non? Esta actividade comezou con un videoconto ao que lle puxemos voz, que este de cando Picasso coñeceu a Matisse, e nada, fixemos diferentes propostas. De Frida Kahlo fixemos un obradoiro de papiroflexia no que saía unha bolboreta voando polo tema desa conexión que ten ela coas bolboretas Monarca. En Calder fixeron unhas tarxetas pop-up, aprenderon a facer tarxetas pop-up, así diferentes formatos. En Mondrian fixeron un mural xigantesco coas cores primarias. Con Sonia Delaney fixeron, bueno, este tiña unha proposta doble, tiña unha proposta de formas xeométricas e acuarelas. E logo este libro Alfabeto, non sei se coñecedes, ten un montón de cancións en portugués, cancións de colo, pero portuguesas. Entón o que fixemos foi buscarlle a música e integrarlle os QRs ao libro. Entón ti escaneas o QR e ademais de estar vendo esa composición plástica coas cores e as formas de Delaunay, pois ademais estás escoitando a canción que ten que ver do libro. De Pablo Picasso fixemos unha construción dunha guitarra, en plan escultura sonora, o puntillismo de Kusama, o collage de Matisse, e con Miró traballamos ese libro de os animais máxicos, e entón fixeron un obradoiro de modelado de figuras fantásticas, destas así estilo mironianas. Aí tedes as familias entregadas ás actividades, tanto de lectura, exploración e creación. Vale. Este é o obradoiro de Alfín Ami, de os maiores, de robótica e ademais de linguaxe de programación. E aquí o que fixeron foi, en base a este xogo, o Robot Turtles, fixeron así como aprender o máis básico da programación. Traballaron tamén co Zoe, que son para arrastrar bloques, a programación por bloques. Traballamos en torno tamén a estas lecturas e a este xogo do Kinoptic, non sei se coñecedes, que funcionan cos pijamaramas, que dá movimento ás imaxes, e este libro tamén dos meus robots en pijamarama, que tamén ten este sistema. Isto foi a primeira parte do obradoiro, e logo sobre 20 minutos, e logo tivemos outros 20 para practicar co Widoo, e logo pasaron a programación en Scratch a través do
do CODE. Non sei se coñecedes todos estes recursos, pero nós traballamos con eles no cole e as familias non os coñecen, non? Entón, bueno, pois, un pouco clase práctica. E aí tedes aos nenos explicándolles aos seus pais todo o funcionamento de todo isto. Que nos queda? Quédanos isto, que é os obradoiros cos profesionais, que serán no mes de abril, que a finalidade é darlles recursos aos pais para contar basados na importancia da oralidade, non? Neste curso que a Biblioteca Escolar ten a palabra, pois eses recursos de narración oral para contar, e que ademais pois permite crear espacios de encontro entre as familias dentro do entorno escolar, non? Que iso é o que nos queremos unha escola na que as familias participen. Bueno, pois isto é o que nos queda. Para o mes de maio faltanos un obradoiro de lecturas compartidas e outro de Alfingami, tanto para peques e Rébul como medianos e maiores, e logo rematar cos produtos audiovisuais coas familias. E logo xa no mes de xuño queda o tema das enquisas, isto que nos gusta tanto facer as memorias e tal, e os informes de avaliación, pa xuño, é o que nos queda. E algo máis, pois si, nada, pedimoslle a Blanca Vila que nos deseñase unha imaxe para Blanca Vila, non sei se coñecedes, seguro que sí, porque é a que fixo a ilustración da Lata das Maruxas. Entón, seguro que todos coñecedes a Lata das Maruxas. Blanca Vila é unha ilustradora ferrolá que está vinculada co movimento das meninas de Canido e que xa traballou con nos varias veces ao longo destes anos. Pedimos que fixera esta imaxe, fixemos esta saca para estas totes para agasallar esas familias, unhas chapas e tal. E listo, e aí queda todo. Pois... Qué chulo. En hora. Creo que preguntas non. Bueno, moitas gracias aos dous. Decía antes Iván que preguntas, pero oímos un pouco pillados de tempo, entón, como eles van a estar por aí, se queredes despois preguntadelles a eles, acordadesvos que están os póster e que tedes que asinar antes de xantar, vale? Gracias. Gracias.